Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física, quedando estas protexidas. Electis, o mellor funxicida antirresistencias. O único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuido por Soaga. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Nestas visitas de campo desta semana, pois, bueno, un poquinho xa o que estamos a detectar é que aquelas únicas parcelas que se encontraba que a semana pasada, as máis adiantadas, en inicio de envero, pois, bueno, ahora este inicio de envero un pouco xa máis realizado, non? Ainda hai moitas parcelas nas que ainda non hai ninguna uva que comezar o envero, pero sí que xa máis fácil, pois, bueno, empezar a encontrar estes primeiros racimos enverados. Un poquinho todo isto onde nos sitúa, non? Pois xa pensando un pouco que coa mente en vendima, en que estamos como unha semana e media máis ou menos de adianto con respecto a unha colleita normal. É dicir, pois, bueno, que aí podíamos estar falando, que un pouco que pregunta todo o mundo nestas datas de cando hai previsións, pois, bueno, podíamos estar falando máis ou menos de entorno a vendima de entorno a mediados de setembro, principios, máis ben tirando que a mediados de setembro. Isto un pouco no estado sanitario, no estado fenolóxico, perdón. No estado sanitario, como está todo? Pois, bueno, a verdade é que non estamos a detectar grandes problemas, nin grandes aparicións de enfermidades, nin mildiu, nin oidio. O idio, pois, bueno, mellor de maneira moi puntual, onde os tratamentos non chegaron axeitadamente, pero sempre casos moi illados. É dicir, de forma xeral, o que está o sanitario dos viñedos é correcto, está perfecto. Entonces, agora un pouquiño, pois, nos xa o que estamos tendo xa en mente, pois, é a data para os últimos tratamentos. Nos, o que en Condes Lavarei, pois, bueno, poñeremos esta data a mediados do mes de agosto. É dicir, un poquinho tamén para que os nosos viticultores vayan planificando como repartir este último tratamento, pois, bueno, as datas serán esas, aproximadamente mediados de agosto. Cada bodega, pongo que as datas de maneira independiente, vamos, eso vai un poquinho pues, coas previsións, non? Que cada un teña da súa colleita. Hai que pensar que a maior parte dos produtos fitosanitarios que suelen aplicar os viticultores suelen ter en torno aos 21 días de plazo de seguridade. Entón, bueno, eses plazos hai que respetalos sempre. Entón, bueno, nós coas nosas previsións que temos, pois, bueno, consideramos que esa é a data máis correcta. Hai bodegas que van a cortar antes os tratamentos, porque seguramente poidan empezar antes a vendima, pero, bueno, nós coas nosas estimacións é o que barallamos. Pero, bueno, cada viticultor xa a súa bodega é a que ten que marcar a data do seu último tratamento. Se hai un viticultor que non vende uva a unha bodega, o que ten que ver é os plazos de seguridade dos produtos que está a aplicar e sabe que, ainda que sea para elaborar el, que vai ter que respetalos.
De forma xeral, os traballos que se están a levar a cabo, pois, bueno, ven sendo estes xa tratamentos fitosanitarios, no caso de que toquen aqueles viticultores, e despois, pois, bueno, labores culturais. É dicir, nestes momentos, nos que vai empezar o que tamén o que a un pouco a maduración, é moi importante ter o que a masa vegetal todo do solo cortada, é dicir, como nos podemos encontrar con esta parcela, que está moi ben, e despois facer o mismo coas propias plantas. É dicir, pois, bueno, inda que moitos viticultores xa levan, pois, xa fixeron os seus primeiros esfolles despuntados, pois, bueno, naquelas parcelas máis vigorosas, nas que as plantas seguiron medrando moito, pois, bueno, sí que igual é necesario volver a despuntar, e despois xa no tema dos esfolles xa non é tanto como os primeiros esfollados que se fixeron no mes de xuño, senón en moitos casos simplemente un poquinho volver a repasar un pouquiño pensando en que o froito que este aireado. É dicir, para unha correcta maduración e, sobre todo, pois, bueno, para que o estar máis ventilado sempre vai ser menos probable que poida ter problemas de botritis, de cara a vendima. Como a data para cortar os últimos tratamentos será mediados de agosto, é dicir, se vai haber chuivas, vanse dar condicións de infección de mildiu, é dicir, hai que estar protegidos, ten que ter o que a viña protexida, inda que a día de hoxe é moi complicado que haiga mermas por mildiu, unha parcela que estea sana, porque a uva xa está entrando en envero, e a partir do envero a uva xa non é susceptible a infeccións de mildiu, pero sí é certo que hai que protexer o que a folla, que nos vai a madurar a uva. Entón, nestes casos, que estamos recomendando que os viticultores aplicar por decir así, penúltimo tratamento, ahora antes destas choivas, para despois xa a mediados de mes renovar ese tratamento que xa será o último da campaña. Para a última etapa para unha correcta maduración, pois, bueno, sempre, por un lado, temos que ter reservas hídricas no solo suficientes, temos que ter temperaturas suaves ou incluso cálidas. É dicir, se hai moitos períodos de choiva durante a maduración, pois, bueno, non vamos ter unha correcta maduración. Se necesitan temperaturas, non é necesario chegar a 40 grados, ni moito menos, pero, bueno, se mellor temperaturas un poquinho máis altas das que estamos tendo actualmente. Entón, bueno, todos os portales de meteoroloxía apuntan a que vai a chover, e incluso hai previsión de que poida haber precipitacións moi abundantes, é dicir, que con estas choivas vamos ter reservas hídricas suficientes hasta final de campaña, é dicir, que o ideal é que despois destas choivas ter tempo seco e soleado hasta a vendima. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Máis de 250.000 persoas gozaron do Albariño na súa edición máis internacional. Os días de máis afluencia de visitantes foron o venres e o sábado. Púdose constatar o gran número dende o primeiro día, desde a propia inauguración. Os atos do mércores, o pregón, a inauguración das casetas e as actividades programadas para o longo dese día recibiron unha gran cantidade de asistentes. Os concertos de Fefiñáns acolleron durante todos os días un gran público de diferentes idades, polo que se pode dicir que os concertos que foron un éxito, ao igual que as verbenas na Praza do Concello e tamén en todas as plazas de Cambados nas que houbo actuacións musicais. A festa pechou unha edición histórica na que se venderon 36.000 copas, 1.000 máis que no ano pasado. Os datos ofrecidos polo Concello son de récord. Na oficina de turismo repartíronse 5.000 pulseiras promocionais de Cambados e 2.000 folletos. No Punto Morado esgotouse todo o material divulgativo. A deste ano foi unha edición tranquila do Albariño. No PAC da localidade atenderonse o venres a 157 persoas e o sábado a 134. Non houbo ningún accidente de tráfico e tampouco graves incidentes. Únicamente cabe citar 3 casos de escasa relevancia. Alertouse sobre unha persona que verquiu unha sustancia, como sabedes, nunha bebida. A propia rapaza que constatou este feito foi a que dou o aviso, incluso, antes de que pasase ningunha cousa, e tamén hubo un aviso de unha agresión a unha muller, a unha rapaza tamén, que lle provocou a fractura dunha peza dental.
bueno, un exhibicionista, unha persoa que de avanzada idade que estaba sen roupa, pero bueno, creemos que dentro do malo estes tres percances non son precisamente tampouco nin destacables. Na edición deste ano da Festa do Albariño produciuse un incremento do gasto acadando os 395.000 euros. A metade dese montante son ingresos procedentes de patrocinios e subvencións, este ano máis elevadas ao ser unha festa de interese turístico internacional. Dende o Concello salientan o retorno que este investimento ten para a economía local e poñen un exemplo do volume de cartos que se moveu na localidade durante os días da festa. Para dar un volumen tamén do que o que sería a resposta, non, e o feedback, non, que trae isto para a propia localidade, para o Concello de Cambados, dicir que unha soa entidade bancaria, unha soa de todas as que hai en Cambados, pois viu como dos seus caixeiros automáticos foron extraídos 300.000 euros. Esos davos podes dar unha imaxe da cantidad de cartos que se gastan en Cambados durante eses días de festa, durante o fin de semana, cando nunha sola entidade bancaria pois extrae tanta cantidade, non? No Concello aseguran estar satisfeitos pola xestión deste ano da festa, din tomar nota de posibles melloras de cara ao ano que ven, unha delas, por exemplo, ampliar de novo o dispositivo de limpeza. Está claro que esta gran afluencia de visitantes pois provocará que o ano que ven haberá que volver a reforzar precisamente ese número de papeleiras e de contenedores, porque estamos vendo que ano a ano a afluencia está sendo incluso maior, e estamos pensando en levar a cabo tamén unha campaña para a recollida de lixo e da necesidade de depositar botellas, copas e plásticos nos propios contenedores para conquerir pois un Cambados máis limpo, transitable e evitando tamén deste xeito accidentes producidos por cortes. Con todo, salientan que o dispositivo de limpeza deste ano funcionou á perfección. No operativo movilizáronse 50 persoas, 3 motobombas de baldeo, 3 barredoras mecánicas e tamén sopladores. En total, recolleronse 90 toneladas de lixo, parte del procedente do mar, grazas a unha barreira anticontaminación instalada no borde marítimo da vila. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física quedando estas protexidas. Electis, o mellor funxicida antirresistencias. O único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuido por Soaga. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. Xuras defender o viño Albariño como o señor de todos os viños do mundo cristián? Sí, xurro. Ah, sí, señor. Pois, xurado con tanta énfase, que Deus e o señor Santiago te fagan un bo cabaleiro. E agora, querido amigo, a beber. Ata 6 veces repetiuse esta fórmula no patio de armas de Fefiñáns. O Pazo volveu ser o escenario do acto do capítulo Serenísimo, que este ano celebra ademais os seus 50 anos de historia. 50 años es llegar a la madurez. Tú sabes que la madurez es una edad maravillosa en todas las personas y, como no, en una institución. Máxime cuando este año es el primer año que la fiesta es de interés internacional, aparte fue Ciudad Europea del Vino, y no podemos dejar de olvidarnos de que el capítulo lleva más de 50 años luchando para que esta fiesta sea declarada de interés internacional, trayendo cofradías y personalidades de todo el mundo para que eso se fuera logrando poco a poco. Aprovecho además la ocasión que se me brinda para felicitar a la institución, al capítulo Serenísimo, por la celebración del 50 aniversario. Y quiero dedicar un recuerdo muy especial a su primer gran mestre, don Manuel Fraga Iribarne, y al primer secretario, don Pedro Rial, así como a todos los cabaleiros, damas, albariñenses de honra, follas de plata, jóvenes albariñenses y todas las personas que durante 50 años han contribuido al enriquecimiento de la orden y también del vino albariño.
Na súa intervención, o presidente do Consello Regulador destacou a unión do sector vitivinícola das Rías Baixas. Tamén se referiu á aposta da Xunta por deseñar un plan estratégico para englobar a todas as rexións vitivinícolas galegas. Juan Gil recoñeceu que os adegueiros de Rías Baixas poderán unirse a este plan, pero pediu cautela á hora de fixar obxectivos comuns. Os bodegueros de Rías Baixas estarán en disposición de trabajar unidos como sector económico con los del resto de denominaciones de Galicia. Pero debemos ser capaces de lograr ese objetivo sin renunciar a nada de lo alcanzado hasta ahora, de marchar todos a la velocidad de crucero que nuestros bodegueros han marcado con su esfuerzo. Hoy los vinos de Rías Baixas tienen un magnífico posicionamiento, son reconocidos en los más exigentes mercados. Nuestros empresarios han hecho un enorme esfuerzo viajando por todo el mundo, han invertido tiempo y dinero en mejorar la calidad de nuestros productos y nuestros viticultores han sido capaces de mejorar sus métodos para producir una materia prima a la altura de las exigencias de hoy. Es así como, gracias a la labor de esas 5.000 familias, nuestra variedad reina, la albariño, a la que festejamos hoy, está siendo observada con codicia por bodegueros de todo el mundo. Debemos, pues, ser muy cuidadosos al identificar los objetivos comunes e implementar los medios para alcanzarlos. Dende o escenario do patio de armas de Fefiñáns, Gil de Araújo aproveitou para repasar os éxitos que continúa a acumular Rías Baixas. Falou de crecemento e de boas previsións para a vendima deste ano, aínda que recoñeceu que será inferior á de campañas anteriores. Todo va marchando en orden, seguimos creciendo, un 4,5% de incremento en volumen de vino calificado a 31 de julio, 19 millones de litros ya calificados de los 25 millones elaborados en 2018 y una cosecha esperada que, aunque con algunas zonas castigadas por las inclemencias meteorológicas y sin alcanzar las buenas cifras de los 2 últimos años, no podemos pensar que vaya a ser escasa. Unha boa marcha que obriga a denominación de orixe a mirar cara ao futuro, un futuro que ten que vir acompañado dun incremento no número de plantacións. Esa buena marcha del sector nos dice que lo que requeriremos en un futuro no muy lejano, si todo sigue así, es disponibilidad de tierra y de autorizaciones para plantar. Mientras tanto, el reto para nuestras bodegas debe ser mejorar el posicionamiento de nuestros vinos. Por ahí tenemos todavía camino por recorrer. Debemos ser capaces de poco a poco vender a mejores precios. De esta forma seguiremos aportando nuestro grano de arena para el desarrollo económico de nuestra tierra, de Galicia y de España. Tras a súa intervención comezou o nomeamento dos 5 novos cabaleiros e unha dona, a catedrática María José Alonso Fernández, o presidente de bodegas Martín Kodax Xan Allegue, o escritor Domingo Villar, o director xeral de contidos de Telecinco Manuel Villanueva, o conselleiro de Medio Rural da Xunta José González e o embaixador do Reino Unido en España, Simon Manley, fixeron un a un o xuramento que os compromete para sempre co albariño. Destacar non o nivel dos galardoados, non de min, non, sino dos galardoados, creo que lle dieron moito nivel á festa, en ese sentido, pois na parte que me toca agradecelo tamén, non? No que se faga o recoñecemento na miña persoa, pois do que representamos como empresa, non? É dicir, un viticultor sostible, unha empresa que aposta pola innovación, pola calidade e ademais, pois bueno, pois unha aposta cultural e social, pois eu creo que innegable, non? Meu pai era adegueiro, el foi cabaleiro do Albariño hai 25 anos. Hoxe, máis que un recoñecemento a min, tomo isto como un recoñecemento a él. Non vou deixar de defender o Albariño ali onde estea, pero que conste que non o deixei de defender nunca. Eu defendo todos os viños galegos, o Albariño sin ninguna dúbida, pero agora si cabe teño un compromiso maior, porque son cabaleiro do viño Albariño. Quero agradecerlle moito o capítulo Serenísimo tamén, o meu nomeamento para min é unha honra como persoa que vive e sinte o tema do viño, pois é un nomeamento moi importante. Los productos que se intercambian incluyen paños, ganado vacuno, cereales, siderurgia o tintes. Y, por supuesto, vino albariño. Las exportaciones de cual en nuestro país se han multiplicado por 25 en los últimos 20 años. Y con razón. Gracias a ustedes, mi papel como embajador no ha terminado. Ya que soy embajador de vino albariño, sé que disfrutaré mucho de este papel que me vinculará siempre a esta tierra tan hermosa. Y si me permiten, me gustaría terminar con las palabras de la gran Rosalía de Castro. Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós viste dos meus ollos, non sei
cuando nos veremos. Espero que sea pronto. En nombre de todos los amigos albarenses, distinguidos y distinguidas hoy, muchísimas gracias. Viva Cambados e viva el Albariño! O gran mestre do capítulo foi o encargado de dirixir os nomeamentos das novas incorporacións. Alberto Núñez Feijóo tomou despois a palabra referíndose aos perfis dos novos cabaleiros e dona. Pues su trabajo será a partir de hoy velar por la producción, velar por la comercialización, velar por las relaciones internacionales, velar por la difusión y la divulgación y velar porque las políticas del vino se sigan impulsando con rigor desde las responsabilidades, cada uno la suya, de estos nuevos líderes del Albariño. O presidente da Xunta felicitou a traxectoria do capítulo Serenísimo e destacou tamén o traballo realizado pola denominación de orixe Rías Baixas. Traballar para facer que o Albariño siga colleitando un ano máis éxitos, como os leva colleitando nos últimos 50 anos recoñecidos por este capítulo. Debe de seguir o camiño labrado nos últimos 50 anos. Hai que seguir, insistir, proseguir, ata chegar. Pero tamén porque a calidade do produto é indiscutible e a produción comercializada medrou máis dun 77%. E o volumen que se vende no exterior se triplicou. E de cada 100 botellas de viño que se producen baixo a denominación Rías Baixas, 26 se exportan. No acto, ademais, se nomearon os novos xóvenes albariñenses e albariñenses de honra, así como tamén entregáronse as follas de prata desta edición. Os asistentes chegaron ao escenario despois de protagonizar o seu tradicional desfile polas rúas de Cambados. Case un centenar de confrarías chegadas de España e Portugal participaron deste percorrido, acompañando os que minutos despois serían nomeados como donas e cabaleiros. O de Señorío de Rubiose, o mellor viño albariño da Ana Dado 2018. A medalla de ouro da 31ª cata concurso Rías Baixas marchou para a subzona do Condado do Tea, en recoñecemento dun caldo que ofrece ao consumidor as características da súa terra. É un albariño que na nosa zona pois ten uns toques máis minerales, máis afrutados, que ten unha acidez que está sempre ben equilibrada, pero sobre todo nos que buscamos é que os nosos viños manteñan a esencia, as características da zona do Condado. Para nós este premio é unha alegría porque ao final é unha recompensa un pouco o traballo feito ao longo de todo o ano e sobre todo é unha recompensa tamén para o traballo dos viticultores, que gracias a eles os que podemos ter este premio, porque podemos ter boas uvas cas que facer viños de moi boa calidade. Tamén coñecimos os nomes das medallas de prata e de bronce. Desta volta os recoñecementos quedaron na subzona do Salnés. A de prata para a Lagar de Costa da adega Cambadesa do mesmo nome e a de bronce para Castel de Fornos de Bodegas Chaves, en Ribadumia. É unha satisfacción poder ter, non sei, o reconocemento diante de toda a xente, pois un segundo premio, non? Que para nós é moi importante, máis que un primeiro, porque nunca o tuvemos un terceiro, tuvemos un primeiro e o segundo casi que era o resquemor que tiñamos, non? Pero moi importante. Premio reconocido, como pode ser o 13 premio do Albariño, que, bueno, pues ten unha gran importancia pois para a zona como para a empresa. Nesta edición participaron 59 marcas que foron analizadas por 22 expertos catadores, tanto do panel interno do Consello Regulador como dun externo. Os gañadores recibiron as felicitacións de todo o sector, que fixeron fincapé na aposta pola calidade que se está a realizar dende Rías Baixas. De los 3 vinos premiados, el primero pues es una bodega que ya nos tiene acostumbrados a ganar premio, una bodega del Condado que está haciendo una labor importantísima, no solamente en la calidad de los vinos que elabora, sino en la recuperación de variedades y muchas más cosas. Y los premios segundo y tercero, 2 bodegas de Salnés, 2 bodegas pequeñas, 2 bodegas tradicionales, de gente muy ligada al vino, a la viticultura, desde hace muchos años, desde antes incluso de la existencia del Consejo Regulador, y eso demuestra que, bueno, tenemos que felicitarles. Demuestra que la gente de siempre, que siempre ha trabajado en el campo, que ha trabajado la viña, que ha trabajado la viticultura, es la que más cerca está y la que tenemos que seguir aprovechando y valorando para hacer cada vez mejores vinos en la denominación de origen. Mucho nivel, mucha igualdad, como siempre, cada vez nos lo ponen peor,
porque a los catadores no lo ponen peor, pero la verdad feliz porque disfrutando de la cata. Que me llamen para el año que viene, otra vez para disfrutar de la cata será más difícil, supongo. A calidade dos viños están mellorando e soubemos manter a festa hasta o domingo, hasta o momento en que chegaron os premios. Os premios, os millores, os que os grandes catadores e sumilleres escolleron, doulle a enhoraboa a aqueles que gañaron. Eu creo que en xeral se están facendo moi ben as cousas e evidentemente pois nunha cata pois pode ganar calquera. Pero somos todos veciños. Hai que seguir así, que hai que seguir mellorando, felicitar aos premiados, como non pode ser de outra maneira, e a seguir traballando na línea da calidade, das cousas que se están facendo ben feitas, e a seguir disfrutando de moitos anos. A percepción que teñen das Rías Baixas dende o sector vitivinícola español non é diferente. Segundo David Palacios, o presidente da Conferencia Española de Consellos Reguladores Vitivinícolas, a evolución da DO vese con envexa xa dende fora. Con envidia sana porque creo que es una denominación de origen que ha sabido hacer las cosas bien, no por casualidad, sino con una visión, con una proyección. Sabían dónde estaban y a dónde querían ir. Y sin ninguna duda ha sido la prueba del esfuerzo, del trabajo, del saber hacer, de la unión, porque en este sector vitinícola nada se hace con individualidades, sino que todo se consigue a base de aunar esfuerzos, de dejarnos de esos individualismos que suelen primar en este sector del vino y que caracterizan a veces al ser humano, pero aquí han sabido dejar pelos en la gatera y aunar esfuerzos para crecer en valor, que es lo que todos queremos, todos del sector del vino, pero también en comercialización y también en imagen, y saber ser profetas en casa, que es muchas veces difícil, pero también ser imagen en el exterior, en la exportación. A entrega de premios serviu para clausurar o multitudinario xantar de confraternidade que cada ano acolle o Pazo Torrado, unha cita que transcorreu sen sobresaltos e que permitiu poñer o broche de ouro a unha festa do Albariño que levanta paixóns. É unha maravilla por moitas razóns. Unha porque a unha cultura, con negocio, con lecer, e fai que todos sexamos partícipes de algo que é moi noso. Teño que decir que é unha festa que sempre me gustou e agora que a vivo dende dentro como conselleiro me impresiona todavía máis. Como che decía antes tamén, a liturxia que ten ao redor do capítulo Serenísimo, que se poida facer todo este tema da entrega dos premios e sobre todo a popularidade que ganouse esta festa. Unha festa magnífica, unha festa que leva moitos anos de tradición e que, bueno, pois ano tras ano está mellorando tamén e, por suposto, felicitar ao Concello de Cambados, a todas aquelas persoas que fan posible esta festa, xa non solamente agora, sino durante todos estes anos, e que cada día, bueno, pois nos dá a recoñecer ao mesmo tempo que un dos viños blancos, reis do mundo, por suposto, e, polo tanto, o que hai é que, bueno, seguir en apoio desta festa. Estas valoracións son recibidas con satisfacción dende o Concello de Cambados. Fátima Val recoñeceu que xa están a pensar na cita do ano que ven, apostando sempre por mellorar e ofrecer a mellor imaxe de Cambados aos máis de 200.000 visitantes que se achegan ata a vila. Ano a ano se van descubrindo novas necesidades e bueno, neso se traballa. Agora unha das grandes necesidades que temos é ampliar un pouco ese paseo da calzada, mirar como facer que a festa, pois ao alcanzar esta envergadura, sexa un pouco máis, o espacio un pouco máis amplio, e seguiremos traballando sobre todo en temas como, por exemplo, a limpeza, porque sabemos que aínda que ano a ano se reforzan, moitas veces queda escaso. Este ano colocamos unhas barreiras anticontaminación tamén para protexer a ría, e sempre hai cousas novas que ir traballando nelas e que mellorar para que a festa vaya o mellor posible. E que a idea é que o vindeiro ano Cambados celebre a 68ª Festa do Albariño, declarada de interese turístico internacional, e que sexa aínda mellor que as anteriores. O sábado da festa do Albariño, a Confraría de Enólogos do Viño Alentejo sumouse á lista de entidades irmandadas co capítulo Serenísimo do Albariño. Celebrouse no patio de armas do Pazo de Fefiñáns, cun acto sinxelo pero simbólico. Y se va a hacer una ceremonia que, aunque es muy sencilla, no por eso va a ser menos digna que si fuera mucho más elaborada. Consiste solamente en coger una botella de vino albariño y una botella de vino de Alentejo. Las dos son blancas. Después tendremos la ocasión que también Aragunde nos va también a comentar, y Susana,
el vino de Alentejo y vinos de Albariño, cuando se vayan a catar, pero aquí vamos a hacer una mezcla de las dos botellas de vino en un mismo decantador. Se van a hermanar los vinos y una vez hermanados ese vino volverá a cada botella una porción de ese vino que se cerrará y se lacrará para que quede en depósito de cada cofradía. Mezcla que no se va a catar ni a degustar, pero será un vino ya hermanado que quedará pues en los museos de las cofradías. O representante da confraría portuguesa explicou que o Alentejo é a rexión máis grande de Portugal, ademais de ser a maior produtora de viño de todo o país luso. Agradeceu o convite do capítulo Serenísimo, que cualificou como un paso adiante na súa internacionalización. E, portanto, para nós é um grande prazer estar aqui hoje, também dar a conhecer o vinho. Nós trouxemos vinho branco e vinho tinto para poderem experimentar agora ao longo, enfim, com essas maravilhas que já estão aí que já se vêem nas mesas e não só, e portanto penso que era fundamentalmente isto que ia fazer, era agradecer-vos este convite, que para nós é importante, também corresponde a uma internacionalização da Confraria dos Inófilos do Alentejo. No acto, o capítulo Serenísimo irmandouse tamén coa Cofraría de Sabores de Águeda, unha entidade tamén portuguesa que ten como obxectivo promocionar os doces da súa zona. O nosso propósito como confraria é promover os produtos da nossa cidade e não só, como defesa maior está na nossa dotaria o pastel de Águeda, que depois poderão provar. Temos diversos doces. O carácter promocional deste acto e das accións do capítulo Serenísimo tamén foi o que destacou o presidente do Consello Regulador. Juan Gil agradeceu a entidade o traballo realizado a prol do albariño e do sector vitivinícola das Rías Baixas nos seus 50 anos de historia. La misión que tiene encomendada el Consejo Regulador, dos misiones fundamentales. Una, como es lógico, es la garantía del origen y del control del vino, de los vinos amparados, y en segundo lugar la promoción. Y desde este punto de vista tenemos que agradecer muchísimo al capítulo Serenísimo del Albariño de Cambados por sus esfuerzos, un grupo de personas que sin más objetivo o sin más motivo que el amor al arte, me imagino que sí, pero sobre todo al vino, al albariño y a Galicia, llevan 50 años esforzándose personalmente para que todo esto sea posible. Para nosotros es un fantástico acto promocional este hermanamiento que estamos haciendo, donde además con esta fusión de vinos que hemos hecho todavía tendremos más carácter internacional. O acto de irmandamento tivo un broche de ouro de excepción. Os asistentes gozaron dun show cooking da man do chef Camades de Allo da Porta, que elaborou un menú con produtos da contorna. A continuación celebrouse unha cata comentada polo sumiller Camades José Luis Aragunde, todo acompañado da música do gaiteiro Óscar Ibáñez, un luxo para todos os sentidos. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeo no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Electis, unha familia novidosa para o control do mildio. Un modo de acción diferente con fixación rápida ás follas e uvas, formando unha barreira física, quedando estas protexidas. Electis, o mellor fungicida antirresistencias, o único para o control do mildio larvado con efecto antibotrítico. Despreocúpate do mildio con Electis. Distribuido por Soaga. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso.
e ademais todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.